Ben, boas tardes a todos. Iniciamos a sesión plenaria deste día co primeiro punto, que é a aprobación das actas das sesións anteriores de datas 6 de marzo de 2019, 14 de marzo de 2019, 1 de abril de 2019 e 1 de abril de 2019. Son dúas. Ben. Non hai ningún tema. Siguiente punto, expediente número 1203/2017, que é a aprobación definitiva do expediente de desaceptación dunha edificación destinada a residencia de docentes no CEIP José María Laje. Sí, a aprobación definitiva da desafectación de vivendas do CEIP José María Laje. Bueno, como contamos en outras ocasións, este edificio está en moi mal estado, non cumpre os requisitos mínimos de habitabilidade exigidos pola normativa vixente. Consecuentemente, na actualidade xa non pode destinarse aos fins aos que está adscrito. Entón, por así, súa situación, próxima ao CEIP José María Laje, Biblioteca e Escola Municipal de Música, considérase que o espazo que ocupa este inmueble sería un emplazamento adecuado para ampliar a zona destinada ao tráfico rodado, estacionamento de vehículos, crear unha praza pública ornamental que permita regeneración urbana e posta en valor desa zona do municipio. Para poder levar a cabo estas actuacións é preciso proceder á alteración da súa cualificación xurídica do inmoble previa acreditación no expediente da súa oportunidade e legalidade. Deixouse debida constancia destas circunstancias no expediente. Por lo tanto, con data 11 de abril de 2019 tivo entrada a resolución do Director Xeral de Centros e Recursos Humanos da Consellería de Educación, pola que se concede a este Concello autorización previa á desafectación das vivendas dos mestres do CEIP porque non son necesarias para o uso educativo para o que están destinadas. Considerando que se realizou a tramitación legalmente establecida, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar definitivamente o expediente de desafectación do inmoble da súa actual finalidade, servir de residencia aos docentes e, consecuentemente, alterar a súa cualificación xurídica pasando de ser un ben de dominio público a un ben de carácter patrimonial. Nada máis. Ben, gracias. Ana, Manuel, Isabel e Carlos. Nada. Simplemente estamos con as vivendas, non? Sí. Que penso que estamos todos de acordo nisto. Hai que trazar un plano e a ver que queremos facer ali. Estamos falando de o día de mañán que o colexio teña outro acceso, se aproveitar o punto este para comentar iso. Gracias, Carlos. Rafa? Bueno, procedemos logo a votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto. Expediente número 468/2019. Aprobación do expediente para a adxudicación mediante concurso da concesión de manial de postos fixos vacantes no mercado municipal de abastos de Ortigueira. Sí, a técnica municipal emitiu un informe relativo aos postos existentes no mercado municipal, no que se fai constar a existencia de 4 postos na planta baixa e na planta alta desocupados. O mercado de abastos é un elemento primordial para a dinamización da actividade comercial local, tanto pola súa ubicación no casco urbano da vila de Santa Marta como polas infraestructuras que ofrece. O último procedimento tramitado para a adjudicación dos postos no ano 2017 tivose que declarar deserto por non concorrer licitadores que reunisen os requisitos establecidos no prego que regulou dito procedimento. Todo isto unido a que se ten coñecemento de que existen varias persoas interesadas en ditos postos co fin de desenvolver actividades comerciais, fai necesario que se proceda a sen dilación ao inicio do procedimento administrativo correspondente para cubrir os postos vacantes, dando cumprimento ao sinalado na vixente Lei de Contratos do Sector Público e demais normativa legal regulamentaria do pertinente aplicativo. Entón, propoñemos que se tramite o procedimento administrativo para a concesión de manial de postos do mercado municipal de abastos, que actualmente se atopan desocupados, e que se redacten os correspondentes pregos de cláusulas administrativas que regularán dito procedimento. Nada máis. Ben, gracias, Ana. E Ana? Manuel? Isabel? E Carlos? Nada. E Rafa? Ben, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, terceiro punto. 8 a favor e 4 abstencións.
Ben, siguiente punto, expediente número 470/2019, convenio de colaboración en materia de notificacións urbanísticas electrónicas co rexistro de propiedade. Ángel. Sí, un convenio de colaboración para facilitar o traballo en materia urbanística en favor da administración electrónica. O obxecto deste convenio é que a información que o rexistro da propiedade ten obriga de remitir ao Concello en cumprimento da legislación vixente poida presentala en soporte informático, para o cal se habilitarán os medios electrónicos que permitan unha fácil comunicación, arquivo e acceso á información, cosa que se acadará, por un lado, que se facilite aos registradores un pronto cumprimento dos seus deberes legais, ao mesmo tempo que se proporciona a este Concello unha información tratada de forma adecuada para que os distintos departamentos poidan exercer eficazmente as súas competencias. Ben, gracias, Ana. Manuel, Isabel. No. Carlos. Nada. Rafa. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 8 a favor y 4 abstenciones. Prospero punto. Siguiente punto, proposición, expediente número 506/2019, reconocimiento de compatibilidade a empregado público para o exercicio dunha actividade privada. Ben, debemos de ratificar a inclusión no orden do día. Logo, votos a favor da inclusión no orden do día? Unanimidade. Ben, tratamos o punto. Ángel. Sí, o pasado día 8 de marzo de 2019, un empregado municipal deste Concello con contrato laboral fixo de operario de servizos varios solicitou autorización para compatibilizar o seu posto coa prestación de servizos de hostelería en réxime de traballador asalariado 8 horas semanais os sábados, domingos e festivos. Propónse autorizar a esta persoa a compatibilizar o seu posto co exercicio de actividade privada consistente en servizos de hostelería en réxime de traballador asalariado coa seguinte xornada, 8 horas semanais, a prestar os sábados, domingos e festivos. Ben, gracias. Ana, Manuel, Isabel, Carlos e Rafa. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Ben, siguiente punto. Proposición. Expediente número 430/2019, ratificación do acordo de extinción da Fundación Ortegalia. Ben, o mismo que o anterior, temos que votar en primeiro lugar a inclusión no orden do día. Votación, votos a favor. Pero pódese argumentar a urxencia ou non urxencia. Sí, sí. Pódese debatir sobre a urxencia. Sí. Pero hai que votar se o vamos a incluir hoxe, non? Sí, primeiro temos que incluir. Hai que debatir se é urxencia ou non urxencia. Debatir, debatimos. Ángel, intervestí? Ou explicou? Bueno, isto trátase, como vedes, do expediente da Fundación Ortegalia, tedes todos a documentación. Pasou a reunión de patronos. En principio, era un tema que se entendía, mismo falamos en secretaría, que podía ser un tema de alcaldía e que se podía resolver según decreto, pero fixen a consulta en Diputación e mellor que pase por pleno e que sea un tema que se acorde en pleno. De aí que non se levara a comisión outro día e que se leve hoxe por urxencia. Esa é a razón, non é outra razón. Logo, vamos a votación. Votos a favor. Perdón, podese debatir a urxencia. Sí, podemos. Claro. Ana? Manuel? Isabel? Sí. Eu considero que non debe ser un tema urgente, posto que isto, visto os informes da Diputación, como se pode observar, xa intervención de Diputación decíalle xa no ano 2017 que visto os resultados negativos obtidos no exercicio 2016, este interventor emitiu un informe con data 16 de maio que lle remitiu á vicepresidenta no que alertaba da situación crítica económico-financiero da entidade, estando abocado a mesma a solicitude da declaración dun concurso de acreedores, a non ser que se presentase un plan de viabilidade. Isto dio o interventor da Diputación. Como lle dixemos, precisamente, eu concretamente, que a Fundación, dado que non había un plan económico de viabilidade, tiña que ser disolta. Isto estamos falando do ano 2016 e estamos agora no ano 2019. Por que vostede non declarou o concurso de acreedores sendo o presidente do patronato
E canto aumentou a deuda desde o 2017, 2018 e 2019? Exactamente tampouco sabemos a cantidade. Fálanos de 22.000 euros dun castro, que non sabemos nin que castro é. Despois, que cada patrono ten que aportar 35.000 euros para disolver para facer a disolución da... Pódeselle pagar e despois disuélvese. Por outro lado, vostè sabe que a responsabilidade de non disolver é súa, do presidente. Por que esperou agora hasta o último pleno cando se podía facer moito antes? Con referencia a isto, consideramos que non actuou tampouco con transparencia. Hai 10 días tuvemos unha comisión informativa. Hai unha acta da Fundación do 8 de agosto do 2018, outra do 11 de xaneiro do 2019 e última do 5 de abril do 2019. A última comisión foi o 24 de abril. Nada se nos comentou deste tema. Considero que terían que comentársenos. E ontes, ás 3 da tarde, mediante WhatsApp, avísanos de que hai unha comisión informativa de carácter urgente. Se iso é transparencia que veña de o seu vexa. Por outro lado, se leemos o informe do secretario, dinos: cuarta, desde la perspectiva municipal resulta jurídicamente criticable que la alcaldía en representación del ayuntamiento haya manifestado la voluntad municipal de extinguir la fundación sin recabar previamente el parecer del pleno de la corporación en un asunto de competencia y para el que se requiere la mayoría absoluta. No obstante, la alcaldía manifiesta que se trata de una cuestión de urgencia en la medida en la que, de no adoptar el acuerdo de extinción a la mayor brevedad posible, las deudas tributarias y con la seguridad social irían en aumento, lo que ocasionaría un perjuicio por todos los patronos y por ende el propio ayuntamiento. Aunque de considerarse justificada esa forma de proceder, ello no es óbice para determinar que el alcalde actuó sin contar con la perspectiva de la habitación plenaria. Iso é o que lle di o seu secretario. Penso que, como dixen, non temos datos para saber canto se lles vai pagar ás traballadoras, non temos datos de que castro vai ser, non temos absolutamente os datos para dar nin a urgencia disto, nin despois para votar, porque eu exactamente non sei o que votar. Vale, perfecto, iso. Ben, Carlos? Bueno, eu, seguindo un pouco as palabras que acaba de dicir a miña compañera de corporación, Isabel Rego, o que está ela mesma é justificando non a urxencia, a extrema urxencia. É dicir, cada día que pase, polo que eu entendo, a débeda vai ir aumentando. Descoñezo as razóns polas que o señor alcalde non realizou este trámite moitísimo antes. O caso é que eu teño coñecemento da documentación hoxe pola mañá. Agora pola tarde estiven consultando un pouco con máis detalle e digo que isto non é urxente, isto é urxentísimo. Debe saber todo o mundo que temos que poñer cada parte, que son 5 partes: Instituto Galego de Vivenda ao Solo, Xunta, Concello, Deputación, e faltame agora mesmo, bueno, non sei que me falta agora, cada parte... Gadis, faltache Gadis. Como? Gadis. Gadisa. Pois Gadisa, 35.000 euros. Todo isto tendo en conta un asunto que eu preguntei xa hai 2 plenos, que hai certificados gastos nunha vivenda en Couzadoiro por un importe de máis de 400.000 euros, e que agora, na indemnización ás empregadas, ou no concurso de acreedores, o valor inicial de unha vivenda, que non é un vehículo, que un vehículo se vai deprezando co tempo, unha vivenda na que se gastaron máis de 400.000 euros, agora empezou tendo un valor de 11.000, se non recordo mal, e agora ao final adjudicouse en 23.000. Entón isto é un escándalo. Eu xa estive barrenando pola tarde sobre este escándalo. A maiores da urxencia é o que estou dicindo, que aquí, claro, a veces consta nun pobo pequeno no que todos nos coñecemos, pois decir as cousas directamente, porque poden prexudicar directamente a persoas que estiveron aquí gobernando este concello. Pero hai que dicilo claro, porque nosotros fomos escollidos aquí para velar polo interés xeral,
Entón, eu exixo a maiores desta urxencia ou falta de urxencia que se explique claramente o que está gastado nesa vivenda en Couzadoiro e o que vale esa vivenda e que a cidadanía poida ver fotos desa vivenda por fora e por dentro para que ela mesma xulgue o que hai ali invertido. E urxencia, vamos, extrema urxencia, porque isto hai que acabar con isto canto antes, sin prejuicio das accións legais que pudera tomar calquera das partes. Nada máis. Ben, gracias, Carlos. Rafa? Sí. Entonces tener que volver a repetir, pero yo creo que es lo realmente importante, el informe del señor secretario para este punto del orden del día. Lo voy a resumir todo lo posible, pero dice clarísimamente, desde la perspectiva municipal, que es a lo que a nosotros nos compete, resulta jurídicamente criticable que la alcaldía, en representación del ayuntamiento, haya manifestado una voluntad municipal de extinguir la fundación sin recabar previamente el parecer del pleno de la corporación en un asunto de la competencia plenaria, y para lo que además se requiere mayoría absoluta. Es decir, el señor alcalde piensa que es el emperador Nerón y que hace y deshace lo que él considera oportuno y cuando lo considera oportuno. Afortunadamente, el señor secretario, que vela por la seguridad jurídica de las decisiones adoptadas, le dice que esa resolución podría adolecer de un vicio de nulidad de pleno derecho. Con lo cual, solicito que conste en acta que se comunique al patronato que se revise el acuerdo, la votación del señor alcalde sin que tuviese la competencia necesaria para emitir dicho voto. Este expediente creo que debe ser elevado al Consejo Consultivo de la Xunta de Galicia para que sean ellos quienes dictaminen la validez del voto que emitió en su día el señor alcalde, donde pone claramente que actuó sin contar con la preceptiva habilitación plenaria. El señor secretario, si me permite, me dice si con esta petición es suficiente o si es necesario que lo registre por escrito pues, el próximo lunes. Vamos a ver, aquí lo que habría que hacer en todo caso sería un expediente de revisión de oficio. No es suficiente ni con una petición ni nada, hay que tramitar un expediente. Al pleno solicito la revisión de oficio del acuerdo adoptado por el alcalde. Entonces usted lo que tendría que solicitar es la incoación de ese procedimiento de revisión de oficio. La pregunta es si se lo tengo que hacer por escrito o es válido con mi manifestación plenaria. Si se lo tengo que hacer por escrito. No, es mejor que lo haga por escrito. Esa es la pregunta, correcto. Pues entonces el lunes lo haré por escrito. Termino. Señor alcalde, porque el señor de Garresa no dice que lo miró así hoy por la tarde, evidentemente lo mismo que a los demás, igual no le dio tiempo de mirarlo con claridad, porque no confundan los churras con las merinas. ¿Qué tiene que ver la disolución de la fundación con pagar lo que se debe? Paguen lo que debe, ya que el alcalde presume de tantos millones en el banco, pague lo que debe, paguen a la gente que estaba en la fundación, págueselo ya. Y la continuidad o no de la fundación, déjelo para la siguiente corporación que quedan 20 y pico días. Tuvo 4 años, señor alcalde, para disolver la fundación. No fue capaz en 4 años de algo que dijo que quería suprimir, suprimirlo. Ha tenido 4 años también para hacer una auditoría. Me parece que se la van a hacer a usted, señor alcalde. Con lo cual, visto el informe del secretario, no nos queda más remedio que votar en contra de la urgencia, porque, repito, quedan 20 y pico días para las elecciones, y la siguiente corporación que decida lo que considere conveniente con dicha fundación. Nada más. Muy bien. Bueno, para que se aclare todo este tema e tal. Eu son presidente da Fundación Ortegalia. Presidente como alcalde. Cando entrei este concello, e é un cargo que vai asociado á alcaldía e se me nombra presidente, non? A partir dese momento empezo a mirar toda a documentación e o funcionamento da Fundación Ortegalia. Ben, o presidente ten as competencias, ten as atribucións e pode determinar facer determinadas accións. Que digo da Fundación Ortegalia? A Fundación Ortegalia ten os seus orixes
na Fundación Federico Maciñeira, creada no ano 2000, que posteriormente, no ano 2006, pasou a chamarse Fundación Ortegalia tras mudar os estatutos. Ben, é dicir, que isto xa ven de moi antigo, do ano 2000, do período do Campo da Torre, da Fundación Federico Maciñeira. Bueno, dende a súa creación, a Fundación Ortegalia recibía transferencias e subvencións dos seus patronos. Recibía do Concello de Ortigueira, recibía da Deputación da Coruña e recibía de Gadisa. Os outros dous patronos, que son a Consellería de Cultura e Turismo e o Instituto Galego de Vivenda ao Solo, nunca recibeu nada. O certo é que no transcurso de todo este tempo esta fundación non foi quen de ter ingresos suficientes complementarios ás aportacións dos patronos para posibilitar a súa viabilidade. É dicir, dende o principio só recibedes estes patronos. A partir de aí vaise reducindo o personal. Un principio constaba de 7 persoas e acabou en 3 efectivos. En decembro de 2012, unha inspección, sendo alcalde o señor Girón, unha inspección da Diputación require a elaborar un informe económico-financiero que resolva o desequilibrio económico existente tanto a curto como a largo plazo, dado que máis do 80% dos fundos recibidos eran consumidos polos gastos de persoal e polo funcionamento da Fundación. A solución a corto plazo cal foi? Por un lado, resolver a débeda de 70.000 euros que había de obras e convertila nun préstamo a largo plazo. E por outro lado, reducir a plantilla que había de 3 efectivos e suprimindo a plaza de biólogo. E a solución a largo plazo foi incorporar novos patronos e xerar novas formas, novas fontes de ingresos. Lamentablemente non houve máis que 5 patronos, os que había, nin as persoas contratadas tiveron a capacidade de xerar novas fontes de ingreso. Ano 2012. En reiteradas ocasións foi advertida a inviabilidade económica de dita entidade, de xeito que no ano 2015 se produce unha minoración das aportacións dos patronos e a insostenibilidade da Fundación xa era manifesta. De tal xeito que no ano 2016 as dúas traballadoras, ante a imposibilidade de poder cobrar as súas nóminas, pediron ser cesadas. Cabe lembrar que as aportacións do ano 2016 foron 42.500 euros e que os custes de funcionamento anuais eran de casi 90.000. Así as cousas, houve que superar un longo período para conseguir avaliar por parte de todas as administracións a documentación necesaria para avaliar e render formalmente as contas. Todo isto está recollido en actas e a documentación non estaba completa. Por parte do Instituto Galego de Vivenda e Solo e por parte da Consellería de Cultura non estaban recoñecidos os seus patronos, igual que pola parte da Diputación da Coruña. Por iso se tardou tanto tempo en facer todos os trámites, pero como teñen todo en acta, non hai ningún problema. Finalmente, as débedas contraídas por mor das indemnizacións das traballadoras con Tesorería e a Seguridade Social arroxaban unha débeda total, o total da débeda da Fundación son 178.831 euros. Ante esta situación, o 5 de abril produciuse unha reunión de padroado na que se acordou por unanimidade os patronos. De todos os patronos non é que acorde o alcalde de Ortigueira. O alcalde de Ortigueira é un patrono máis. Despois hai 4 patronos máis: Gadisa, Instituto Galego de Vivenda e Solo, Consellería de Cultura e Diputación da Coruña, que acordan o mismo que o alcalde de Ortigueira, que é un patrono e toma as decisións en xunta. Acórdase extinguir a Fundación e proceder ao pago das débedas canto antes para evitar que esta creza por intereses de demora ou recargos da propia Tesorería. Acórdase aprobar as causas de extinción, que tamén as teñen as actas. Acórdase aprobar as contas da Fundación dos anos 2017, 18 e 19, todas correctas. Apróbase a distribución de bens e dereitos subsidiariamente para o Concello de Ortigueira, caso de non existir ninguna outra fundación de similares características. Isto quere dicir que os bens que ten agora a Fundación, o que se acordou na última xunta, foi que pasasen ao Concello de Ortigueira. Isto acordouse entre todos os patronos, non? E por último, acórdase cesar as actuacións, cesar os actuais patronos e nomear a comisión de liquidadores, non? Hai que lembrar que os patronos teñen unha obriga solidaria cos obrigacións económicas da Fundación. Así, os 5 patronos deben aportar neste intre 35.766,33 euros, evitando unha maior acumulación de deuda, que é o risco que ten que non se aprobe hoxe no pleno ou non se debata no pleno.
Agora, traes este plena ratificación do acordo do 5 de abril deste ano, dado que antes non había acordo, porque tampouco non estaban os cargos suficientemente documentados, nin acta que refería ao mismo, por eso se trae hoxe. De feito, a Diputación da Coruña ratificou dito acordo por unanimidade o venres pasado 26 de abril, por unanimidade de todos os grupos políticos. Ben? Entón, señor Girón, eu a Isabel non lle vou contestar porque lle vou contestar a usted moi claro. Vostede conocía a situación da Fundación Ortegalia no ano 2012 e non fixo nada. Eu teño aquí a acta da reunión do padroado da Fundación Ortegalia de data 3 de decembro de 2012. En esta acta xa di que contratan os servicios que a mesma asesoría que leva ahora as contas, asesoría Juan Mayer, Sociedade Limitada, o obxecto de cumprir o requerimento por parte da intervención da Diputación Provincial da Coruña e elaborar un plan económico financiero. Cede a palabra. Aquí falase que o déficit acumulado evidencia un desequilibrio na execución dos gastos e ingresos da entidade. Isto é, que hai unha inestabilidade orzamentaria. Tamén se di que este plan debe conter as medidas necesarias para saldar as débedas pendientes de pago cos acreedores e outras débedas a pagar. Ano 2012. Vostede mándame agora a min pagar, pero vostede no ano 2012 xa tiña isto. E dígolle, cos cartos dos veciños, cos cartos do Concello non pode pagar os gastos da Fundación Ortegalia. Dinlle tamén que hai unha situación actual de desequilibrio patrimonial e dinlle que desequilibrio patrimonial consecuencia dos resultados acumulados nos últimos 5 anos. Isto era 2012, nos últimos 5 anos anteriores ao 2012, que é o 2007 cando xa desaparece a Fundación Fernández de la Torre, que tamén deriva na mingua dos fondos propios, sendo estes a principios de 2012 de 505,75 euros, se ven a achega inicial, que a dotación fundacional foi de 36.060,73 euros. Ben, tamén lle din que se dá a circunstancia de que os ingresos de explotación que viñen aumentando ano tras ano e como consecuencia se incrementa un coste de personal para optimizar a viabilidade, sendo actualmente preto do 80% de gastos solo personal. A disminución das subvencións xunto cos retrasos nos cobros das mesmas ten como consecuencia falta de liquidez, que provoca situacións de descubertos bancarios o que motiva o aumento dos costes financieros por comisións. Formúlase levar a cabo unha reestruturación de personal. En ese momento fálase de varios supostos. Suposto 1, despido da bióloga. Suposto 2, despido da historiadora. Suposto 3, despido da directora. Suposto 4, costes de persoal asumibles. Neste estado de cuestión conclúese que para o restablecemento do equilibrio patrimonial é necesaria a adoptación de varias medidas. Dinlle que reduzca os costes, fundamentalmente de persoal, cun máximo de coste anual de 60.000 euros. Nosotros superábamoslo bastante. Consecución dos novos donativos e colaboracións en torno aos 15.000 euros anuais. Solicitar un préstamo de 45.000 euros para reclasificar a débeda. Contratar unha póliza que contratou unha póliza de crédito de 15.000 euros para soportar as tensións de tesorería. Bueno, iso é moito máis, lle advirten, no ano 2012. E agora vostede ven a este pleno a sorprenderse do que pasa ca Fundación Ortegalia. E dime a min que como temos tantos cartos no Concello, que temos os que podemos, e os que podemos aforrar, que paguen. Vostede ben sabe que cos cartos do Concello non podemos pagar os gastos da Fundación Ortegalia. Podemos lle dar unha subvención, e dábamos ya, nese momento, pero non podemos soportar o total de gastos da Fundación Ortegalia, cando vostede no ano 2012 xa estaban dicindo que era unha organización totalmente inviable. Estuvo mantendo e gastando durante todos esos anos. A Xunta non lle poñía nada, soportaba o Concello de Ortigueira, Diputación da Coruña e Gadisa. E os dous patronos, tanto a Diputación da Coruña como Gadisa, que nos din que eles que non siguen aportando para esta fundación. Entón, que se queremos manter a fundación, que a manteña o Concello de Ortigueira. O alcalde de Ortigueira non é un irresponsable, señor Girón. Dígolle que para min que é ter unha desfachatez política decir que nos pechamos a fundación. Vostede, cando vostede o que creou, e vostedes, o Partido Popular creou no seu momento un chiringuito a súa medida que nos pechamos e que temos suficiente responsabilidade para pechala. E como
como presidente da Fundación Ortegalia, como un máis dos patronos, tomamos as decisións en xunta, e as decisións que se toman en xunta quedan en acta. Vostedes teñen as actas, poden comprobar toda a documentación. Se as razóns que lles acabo de dar non creen que son suficientes para cerrar a Fundación Ortegalia, dígame que é entonces. Acabanlle de falar da Casa de Corbelle. Eu tamén lle podo falar da Casa de Corbelle moito porque eu vin a contabilidade da Fundación. Vostede, ou explíqueme vostede, ou os anteriores, onde hai invertidos máis de 400.000 euros na Casa de Corbelle. ¿Quién la vendió? Vostede, dígame outra cousa. Tamén lle vou falar de outra cousa. Falolle tamén do Campo da Torre, que tamén é desa época, e falolle de moitas máis cousas que tiñan en este, non lle vou chamar chiringuito, na Fundación Ortegalia. Bueno, e chamolle, porque mire, isto é así, a min dame, non sei que me dá falar da Fundación Ortegalia sabendo todo o que fixeron vostedes nos anos anteriores con este. Ten a cara de vir hoxe aquí e dicirme que son un irresponsable de tomar esta decisión. A decisión está tomada moi responsablemente, nada máis. Vamos a proceder a votación. Non hai máis turnos de palabra. Vamos a proceder. Señora Isabel, está falando o presidente do pleno. Estamos falando do 2012. Eu penso que hai que centrarse no 2016 cando lle están dicindo que... Señora Isabel Rebo, vamos a proceder a votación se incluímos este punto en orden do día ou non. As razóns xa as teñen. Non, nas temos. Bueno, votos a favor? Estamos falando do informe de intervención de Diputación. Votos en contra? Ben, non se incluye en orden do día. Non tengo que beber pelo. Vamos. Mocións de urxencia, alguna moción? Relación de actividades de control. Relación de resolucións dictadas pola alcaldía dentro da última sesión ordinaria. Teñen toda a documentación, non? E o seguinte punto, vamos a preguntas, Ángel. Sí, bueno, así de forma xeral, unha serie de preguntas que había foron contestadas durante estes 4 anos e repetitivas, é verdade, pero bueno, sobre todo as obras do PAS e máis do POS da Diputación, comentar que máis de 24 actuacións aprobadas e financiadas con cargo aos planes de 2015, 16, 17, 18 e o 19. O 75% están todas en execución ou adxudicadas, salvo 3 obras, tres proxectos do Plan de Obras e Servicios do 2018 e 3 do Plan de Obras e Servicios do 2019 que están en fase de fiscalización para serem adxudicadas de seguido. Comentaban tamén do libro este de Xulio Villarino, dinos da Diputación que a imprenta non ten esa orden de traballo, o libro xa está nas dependencias municipais desde a semana pasada, por tanto non era cerca esas afirmacións. Despois insistía o señor Quiró durante todos estes 4 anos o tema da caravanas de Loiva, legalizar a situación non quere decir que se haya hecho algo ilegal, simplemente unha instalación requiere unos requisitos para legalizarlas, comentaba, insistía nos plenos. Pero bueno, segundo a arquitecta municipal e o secretario, é totalmente ilegal, porque vostedes as fixeron no corredor ecolóxico do Plan de Ordenación do Litoral, polo tanto, non son legalizadas, señor Quiró. É máis, manteña o silencio. Segundo isto, informe da arquitecta, máis o secretario, vostede, utilizou fondos públicos, malversando, en a Asociación Popular, estas responsabilidades non prescribiron ainda, unhas responsabilidades moi graves. Malversaron máis de 200.000 euros do horario público nunha instalación que probablemente se teña que demoler, unha circunstancia na que vostede ten responsabilidades de diverso tipo. A pregunta que me hai que facer agora, a ver as responsabilidades que vai ter vostede aí. Despois tamén preguntaban das axudas á natalidade que se anunciaron, pois sí, direille que están en vigor dende o 15 de abril, a pesar das mentiras que contaron afirmando que non había partida orzamentaria para estas axudas. E, bueno, por os datos que temos, ata de agora naceron 5 persoas, si ben ninguna pideu esta axuda. Despois, as axudas a PEMES, que, lóxicamente, tamén conta con partida orzamentaria para as dúas líneas Emprende e Compite, están en vigor dende 11 de abril, e, de momento, hai presentadas 7 solicitudes. Nada máis. Monse, por favor, podes cargar silencio? Está hablando con Carlos, está hablando va. Vale, agradezo que estamos no pleno. Pero me entiende bien, ¿eh? Pero molesta. Sí, continúa. Nada. Ben. Pero pasamos logo as preguntas. Ana? Sí.
tiña varias preguntas. Bueno, con referente ao POS, bueno, olvídase que no POS de 2015 está o Parque do Peago sin facer. Eso é no POS de 2015. Pero a miña pregunta non é esa. A miña pregunta é, ese Valentín na Diputación, nas próximas eleccións non gana, non sigue na Diputación, non sei. Se el non sigue, van seguir mantendo as prórrogas na Diputación. De momento, o daqui non está na Diputación. Se o presidente da Diputación cambia logo, a miña pregunta é, se o presidente da Diputación cambia nas próximas eleccións, vamos seguir mantendo as prórrogas dun POS do 2015 que está sin facer ou vamos perder eses cargos? Esa é a miña pregunta. Se cambia o goberno na Diputación, vamos perder eses cargos? Outra pregunta é, ten un convenio firmado co coro despasante, creo que do 2016. Se non é do 16, é do 17. Ainda non cobraron os 2.000 euros que lle ofreceu. Un destes días vai meter por registro para que se lle acorde. Outra pregunta que lle vou facer é a da depuradora, outra vez, porque damos a lata, creo recordar, durante 4 anos a Rafa, que a depuradora non fixo nada, pero a depuradora acaba a legislatura igual que empezou. Outro grau máis vamos estar igual. Outra cousa que me gustaría saber, porque ás veces, cando non teño que facer, que poucas veces, pero algunha vez miro así polo Facebook e deume moito que pensar que pasa ca auga en Penavide. Que problema ten ese veciño que non cala co tema da auga? Gustaríame sabelo de primeira mão. Con respecto ao que acabamos de falar da fundación, aínda que estou de acordo con usted en casi todo, é un irresponsable, porque se o ten que traer a pleno, se é responsabilidade plenaria o acordo de irnos ou non irnos, que eu recorde, eu non votei se queríamos. E se o ten que facer, ten o que facer, non é usted o que manda, é o pleno. E o pleno son 13 personas, creo. E outra cousa que non sei se me minteu a mí, pero creo que había máis compañeiros diante, é que aínda que é verdad que o parque de caravanas de Loiva non está legal, non se podía abrir tal como estaba, según usted e o seu asesor, e además con testigos, teño testigos, dixéronnos que sí se podía legalizar. Así que usted mente según que nos teña oíndo dille unha resposta distinta. Nada máis. Bueno, outra cousa que quería preguntarlle é se usted ve, porque en campaña electoral dixemos que Espasante era a perla da Ortigueira para o turismo, referéndonos a iso, se mellorou moito Espasante. O Concello en general, se de verdad o ve moi mellorado nestes 4 anos. Nada máis. Ben, Manuel? Sí. Bueno, non vou perder o tempo con tantas preguntas porque non sei que máis vai contestar, pero vostede non. Pero que me parece unha responsabilidade é a pista de Chaelo, que ya paso ao concejal de Obras para que ya enseñe a vostede, que leva 3 anos que se foi a pista. No, 3 anos. Yo se la pasé a él, no la tiré. Pero el de Obras eres tú, Sí, tranquilidad, tranquilidad. No sé qué decir que é unha responsabilidade de 3 anos. Por favor, Gardi, silencio. Manuel, continúa, perdona. Esa sí que me parece unha responsabilidade. Cao, por favor, Gardi, silencio. Bueno, hombre. Manuel, continúa, perdona. Digo, me parece unha responsabilidade que leva 3 anos a que se foi a pista, que por esa pista vive un rapaz que está en Aspromor, que non pode subir o microbús de Aspromor a buscar o rapaz, e leva 3 anos tendo que baixar o pai, leválo ao autobús. Iso sí que é unha responsabilidade, señor alcalde, e non teño nada máis que decir. Mirarás esa pista do que pasa con os Manuel. Se lle dará tempo. Isabel, ten a palabra ou paso ya a Carlos? No, a teño. Iba a empezar por outro tema, pero vou empezar, xa que falou de tanta responsabilidade, como vostede di. Como se define, e como nos defineu a nosotros durante estes 4 anos, que éramos uns responsables. Como se califica vostede cando ten o Nissan Qashqai sin seguro desde noviembre
hasta que se fai a póliza con Seguros Bilbao o 12 de marzo. O seguro do camión da basura desde novembro sin seguro hasta o 12 de marzo. Solicitei a documentación, a póliza do seguro, non me enviaron, mandáronme un certificado de conforme está asegurado, pero non vexo as condicións da póliza, pero podo dicir que estuvo sin seguro desde noviembre hasta o 12 de marzo, cando nosotros dixemos neste pleno o 6 de marzo que había irregularidades na contratación dos seguros. Pero non quedamos aí, hai máis. Solicito tamén as pólizas e recibos de pago dos vehículos da Policía Municipal. Póliza non me manda ninguna. O último recibo de pago dos coches de policía local son do 29 de marzo do 2019. Entendo que a policía local está tamén sin seguro. É unha pregunta que lle quero facer, porque agora ven a emenda que fixemos no anterior pleno no 14 de marzo, cando o portavoz me di que o 18 de decembro fixeron a contratación dos seguros, pero non había. A pregunta miña é: que tipo de responsabilidade ten vostede se pasa algún siniestro neste concello? Un camión da basura e o coche que circula vostede habitualmente. Iso sí que é ser responsable, señor Penabaz. Con referente no outro pleno, eu sigo preguntando sobre esa actuación do Camiño de San Claudio. E díxome o señor portavoz que non lles constaba ninguna reclamación nese sentido, máis ben todo o contrario, e que había unha autorización dos veciños. Nese mismo pleno, eu pedinlle se facía o favor, además consta en acta, pódeme traer para o próximo pleno ese documento dos veciños de San Claudio para saber en que ano foi. Creo que non o trouxo, pero sí que lle trouxen o rexistro da entrada desa reclamación. É de data 29 de xuño do 2017, ás 13:25. Apunte. Por outro lado, o tema de Xulio Vilariño estou moi impaciente, porque xa para poder ver ese libro que nos costou 19.000 euros. Sigo insistindo na subvención dos deportistas. Dixo o señor portavoz que estaban en intervención facendo os trámites. Pois xa deben ser trámites, porque lévame dicindo o mismo durante 2 anos. Esta é a contestación que pleno tras pleno contestan. Se eu xa sei que están en intervención. Isabel, fai as preguntas para poder responderlle. Vale. Le hemos feito durante 2 anos. Referente ao Concenter. Sabe, e eu sei, que a persona gerente dese Concenter en numerosas ocasións se puxo en contacto con vostede para intentar darlle unha solución. Incluso, constame que tuvo unha reunión con vostede e que intentou liquidar e devolver parte da deuda. Aquí volve a pasar, señor Legarreta, o mismo que pasa ca Fundación. Dejadez. Iso é o que pasa, dejadez. Porque agora a subvención que se lle deu ao Concenter xa está rematada, xa se acabaron os anos. Por outro lado, e quero rematar o último, quero que me expliquen cal foi o criterio que seguiu para a nova ubicación da Mesa do Yermo. Porque agora 5 colexios, 5 mesas, están en Devesos. Van a exercer o voto en Devesos. Claro, será a forma de darlle utilidade á inversión de 300.000 euros en carreteras que fixo vostede en Penavid. Será a única solución. Recorde que Couzadoiro, tamén estando nosotros no goberno, tamén se lle quitou a mesa. E vostede tamén xa tiña a idea de levala para Devesos. Pero dixémoslle que tiña que falar cos veciños e poñelos nun sitio que fora máis cómodo para eles. Polo tanto, Couzadoiro ahora mismo está exercendo o voto no Valeo. É unha suerte que non sea vostede de Loiba, que se non manda a Inso para Loiba. Non teño máis preguntas, só de dicirlle unha cousa. En todos estes 4 anos que estuvemos, darlle as gracias
porque desde que pasamos a ser oposición, todos eses que foron nosos compañeros estuveron con palabras, faltas de respeto, e estuvimos aquí aguantando continuamente. Moitas Señor gracias. Arreo, este é o turno de preguntas. Non, xa acabei, Vamos. xa acabei. Carlos. Vamos a ver, vou ser breve. Xa que non se puido debatir a urxencia, o sea, o punto de antes, quería facer unha pregunta moi breve. A día de hoxe, aínda ten o Concello as chaves e a posibilidade de entrar nesa vivenda de Couzadoiro? Porque se a ten, a min gustaríame poder entrar ali e facer unhas fotos, ou se teñen vostedes algunhas fotos do interior desa vivenda, gustaríame que máis facilitar. Claro, é moi difícil cando non ten unha dedicación exclusiva ao Concello saber todo, pero 450.000 máis 200.000 da área de autocaravanas suman 650.000 euros. Penso que habería que revisar esas obras. Entón o rogo é que se revisen o que está certificado polo Concello e o que está ali invertido. Vale, pasamos a un segundo punto. Agora ven a campaña electoral. Todo o mundo vai a ofrecer de todo, algúns máis, porque aquí o que máis se escribe no programa é o que máis vai facer. Entón, bueno, xa vexo por aí que hai xente que hai dicindo que hai que abrir centos de museos. A apertura de museos leva consigo gastos de conserxaría. Quería facer unha pregunta moi breve, que parece que non ten nada que ver, pero sí que ten. O Instituto Nacional da Seguridade Social, que está ubicado no escolar, no que chamamos aquí escolar vello, onde está a biblioteca municipal, a pregunta é, desde cando está ali, en que tipo de situación está, non porque teña nada contra o Instituto Nacional da Seguridade Social, que é un servizo que temos aquí, que funciona moi ben, senón porque, claro, a ver como vamos a andar abrindo museos, porque cada museo, para o PP xa hai anos, non aquí, en moitos sitios, un museo supón un conserxe, unha persoa de conserxería ou dúas, según horario. Polo tanto, pois, claro, ter un edificio dependendo de dúas entidades, sí, non se ríe, que para vostedes un museo era gastar unha pila de cartos e poñer un conserxe, ou dous. Bien. Lo entendí. Vale. Entón, quería saber iso, máis que nada, por saber no futuro o que podemos facer nese ámbito. A principios de legislatura preguntei, ou pedín, solicitei varias accións, algunhas non as solicitei eu solo, no Río Mera, en Couzadoiro, falaba de accións que eran moi sinxelas, que non exixen nin proxectos, que eran falar cos veciños, e sacar 4 ou 5 eucaliptos que estaban na contorna do río, ali na zona de San Cristóbal. En Mera, claro, todo lle temos que dar forma de proxecto, non sei que, pero eu simplemente, mentras non se poida facer unha obra, penso que en Mera se podería, con persoal que fixera desbroces, pois simplemente abrir camiño para que, como un primeiro paso para o proxecto que se podera facer posteriormente. Desde a miña casa vexo o muiño do campo da Torre, e hai ali tamén 7 e 8 eucaliptos que non lle van dar rendibilidade a ninguén, que sería sinxelo sacalos dali polo impacto visual. Xa non vou dicir a antena telefónica da que faláramos xa en tempos de Girón, faláramos na campaña pasada, non sei se algún día, se evolucionan as comunicacións e a comunicación se fai por satélite, agora parece ser que xa se comunican por satélite os móviles, pero das persoas de máis nivel económico, pois se algún día poderá sair de aí, porque non dou feito unha foto do campo da Torre decente desde a miña casa, e como a miña casa non a podo mover, a ver se podemos mover a torreta esa, que calquera imaxe que se faiga de Ortigueira está alterada por culpa dese adefesio que nunca debeu estar colocado aí. E por último, socorrismo. Non sei que plans hai para este verán, non sei que previsión hai, pero a mí unha das bandeiras azuis xa hai tempo que dixen que non me preocupa, porque sei como funciona iso das bandeiras azuis,
para que saiba un pouco a xente, a praia de Sabón, ao lado daquela cheminea da central térmica, ten bandeira azul. Por lo tanto, a min a bandeira azul a día de hoxe non me dá ninguna información. Eu non penso que este Concello non debe ser esclavo desas solicitudes de bandeira azul, pero sí que temos que prestar un servizo mínimamente decente, unha mínima seguridade ás persoas que se bañan nos nosos principais areais, coa dificultade que ten que non vamos a poder poñer socorrismo en todos eles, pero Ortigueira e Espasante, cando menos, deben ter servizo de socorrismo. E nada máis. Gracias, Carlos. Adolfo. No. ¿Y Rafa? Sí, dos cuestiones nada más. Una es también reiterar, porque es cierto que hay una preocupación y es un tema que ha salido estos días o ya lleva mucho tiempo, y es que está todo el mundo, pues eso, pendiente de informándose de una casi autovía que se ha realizado en la zona de Penavide, donde el Concello ha, tengo que decirlo, gastado, no invertido, más de 300.000 euros. Es cierto que estoy seguro que alguna gente tiene una expectativa de inversión, alguno que tenga alguna casa por allí, es posible. Pero no sería más importante solucionar, como decía la compañía de Corpo la semana, unos vecinos que tienen un problema de abastecimiento de agua. Solo una pregunta, señor alcalde, para terminar. Hace 4 años, por estas fechas, usted presentó una denuncia en el juzgado acusando a todas las personas que trabajaban en este concello de un delito sin especificar. Ordenaba usted la vigilancia por parte de la Guardia Civil, solicitaba usted identificar a toda persona que intente acceder o haya accedido a dicho organismo, la Casa Consistorial, acompañando a la Guardia Civil, en todo caso al interior del edificio, a los efectos de bien comprobar lo que aleguen los susodichos. Ante, decía usted, supuestos indicios de que podría haber personas que estén accediendo al concello fuera del horario de trabajo. Todos recordamos la lamentable imagen. Señor alcalde, 4 años después, ¿puede usted especificar qué delitos sin especificar se refería usted? Le decía yo que no me encontraba esos días en Ortigueira. Le decía yo textualmente. ¿Cuál es su pregunta? Termino enseguida. Le decía yo, le recomiendo que pida vigilancia después de estas fechas. Decía yo, sospecho que no hará bien las cosas. ¿Cuánta razón tenía? La pregunta es muy sencilla, señor alcalde. ¿Por qué esta imagen lamentable a todos los vecinos de Ortigueira? ¿Por qué tanto odio, tanto rencor, tanta maldad a los vecinos de Ortigueira? Nada más, señor alcalde. Bien. ¿Quieres contestar? Contestar una pregunta de estas. Bueno, hay algunas que os puedo contestar yo, otras si no se contestan porque no hay datos suficientes, ¿no? Vamos a ver. Empezamos por Ana. Ana decía que si continúa o presidente da Diputación, esperemos que sí, que continúa, si non se perderán os cartos. Non, Ana, os cartos en Diputación non se perden. Cando se necesita algún tipo de aclaración, algún tipo de emenda ou o que sea, pois volvese a preparar a documentación e xa está. Todos os proxectos que hai que fixemos dende cando estabades vosotros no goberno están aí, están concedidos en firmes as subvencións e xa aí saldrán para diante, que son moitos, como sabedes. Despois, outro tema é o tema da depuradora de Espasante. A depuradora de Espasante está en obras. Ahora mismo fixeron as obras que podían facer, un momento, fixeron as obras que pudieron facer, están esperando que lles veña a maquinaria, eso é o que nos comenta da empresa de Diacua,
que veña toda a maquinaria que vende fora de España. Tan pronto veña a maquinaria, pois xa empezan a montar todo. Como dixen de outra vez, aquilo non funcionaba, como sabes, nunca funcionou. Entón, agora vai vir a maquinaria e xa poñe para o verano, pois xa está funcionando a depuradora. De todas formas, podese facer calquer consulta a Viacua ou a Efren, a Benino, ou quen sea que vai contestar isto mismo, non? Despois, tamén me decías do tema da agua en Penavide, aproveito para contestar tamén ao señor Girón, que o comenta ao final. En Penavide podo falar moito deso porque conozco ben que nacín ali e son dali. En Penavide son 7 veciños, teñen unha traída de agua como hai en moitos barrios de Ortigueira, 7. E iso vai hacia un depósito que almacena 7.000 litros. Ahora mismo están facendo uso de agua dese depósito 2 personas. Están facendo uso Alberto e Nico, nada máis. Hai agua durante todo o ano. Que pasa? Que ao mellor no mes de setembro pois non é que achique, pero escasea un pouquiño. Entón hai que regularla un pouco máis. O mantenimiento desas traídas fano os veciños de toda a vida, o fixeron. Eu mesmo falei con Nico outro día e me dice que non hai ningún problema, simplemente é ter a precaución, como facemos na nosa casa, que temos outra traída, de ir á fonte, quitarlle a terra, quitarlle o barro, purgar as tuberías e volverla a funcionar. Un mantenimiento dunha traída de agua normal. E aí o Concello de Ortigueira pois non é un tema que se deba meter, porque xa están os veciños para eso e poden facelo. Se houbera unha persona maior ou unhas persoas maiores que non puderan facer, faríamos o que fora. De feito, aí, non sei se foi ano pasado ou no anterior, tuvemos que levar agua en setembro a 2 casas porque non tiñan agua para os animales e para eles, e levámola, agua para os animales. Iso atendémolo no momento. Cando é unha traída dunhos veciños, que digamos que é unha traída privada con unha fonte, un depósito de agua, 7.000 litros para 2 personas, o que ten que facer este señor Alberto é mirar da súa agua. Mirar da súa agua. E se falamos con Igo, que é a segunda persona que a utiliza, vos vai a dicir eso, que el que non necesita o ayuntamiento para que vai a mirar da agua. El sabe perfectamente o que pasa con esa traída de agua. Cando teñemos que actuar, actuaremos, pero non é o caso. E deixamos aos veciños das parroquias e dos lugares que se entendan entre eles, que se entenden moi ben. Non me imagino que sería meternos o Concello de Ortigueira en Penavide a traer unha traída municipal ou en calquer outro sitio, porque tamén íbamos a ter que cobrar o canon de agua como se cobra no resto de concellos, porque ordenanza hai unha. E se os veciños de Ortigueira, de Coiña, de San Reporello cobras a agua, tú cando faz unha actuación deste tipo en Penavide tamén a vas a ter que cobrar. Non se van a admitir, porque eles queren seguir cas costumbres e ca agua que teñen hasta ahora, porque non necesitamos outra cousa. Bueno, despois falamos, tamén preguntabas da área de autocaravanas. Naquel momento, non é que eu mentira, naquel momento eu escoitaba os informes do que nos decían os técnicos, do que pasaba ca área de autocaravanas, acordome perfectamente. O que nos dicían en ese momento era que soterrando a línea que xa se podía legalizar con poucas obras. Que pasa? Que despois a nivel urbanístico, e agora temos unha arquitecta municipal, Pilar, revisaron todas esas obras, fixeron as consultas a outros organismos, a Xunta, a Diputación e outros sitios, e resulta que esa obra, como dixo Ángel antes, é ilegalizable e ten moitos problemas que non sei onde van a acabar, pero bueno, moitos problemas. Despois, se mellorou moito o espasante, nosotros fixemos todo o que puidemos para que mellorara, seguimos facendo, porque agora vais a facer o alumbrado de todo o espasante, están facendo no proxecto. Ahora de Diputación vamos a recibir 672.000 euros máis, e unha parte deses 672.000 euros máis é o alumbrado precisamente do núcleo de espasante íntegro. E seguiremos traballando en ese sentido. E máis hai outros proxectos que están aquí xa no Concello, como a Praza de San Antón. Bueno, hai varios proxectos que están tamén para espasante. Hai moita obra para espasante. Podedes consultar cando queiredes. E, bueno, nada máis, Ana, gracias. Despois, Manuel, a pista de Chaelo. A pista de Chaelo, eu sei que hai tempo que está así, non sei por que esta pista non está reparada ou arreglada. Eu, tan pronto poida, se é o lunes, non sei a razón, tan pronto poida, o lunes ou que sea, se lle vai dar solución a ese tema. Se soubera a razón, xa o le diría. Non sei cal é a razón de que non esteña reparado, non sei por qué. Xa o miraremos, pero se é un tema do Concello, pois vai ser solucionar rápido. Vamos a ver. Isabel,
si gardas un poquinho de silencio, explicoche todo o que me preguntas. Vale. Vamos a ver, o tema dos seguros. Eu non podo levar control de todos os seguros. Hai unha empresa que xa se dedica a eso. Eu, si teño responsabilidade no Concello, toda, a responsabilidade de todo o que pase no Concello recae en min, recae no alcalde ou no que este aquí o día outro, o alcalde que sexa, non? E claro que temos responsabilidade, pero non podemos estar ponteando, entende que a cantidad de recibos e seguros e todo eso que hai. Se houve algunha incidencia, xa se lle transmiteu ao corredor de seguros e o corredor de seguros xa o rectificaría. E se pasara algo, algunha cousa, claro que temos responsabilidade, tamén temos un seguro de responsabilidade civil e temos moitas cousas, non? Pero responsabilidade como alcalde, moita. Pero os coches non tiñan seguro. E Isabel, por favor, garde silencio se quere que lle siga respondendo as súas preguntas. Sí, sí. Ben, despois temos o libro de Xulio Vilariño, pois xa o teñen aí. É un libro que non vamos a repartir estes días, porque estamos en campaña electoral, vamos a deixar que pasen as eleccións, e cando pasen as eleccións, pois se vai a repartir o libro en establecementos de hostelería e en sitios onde nos poden facer promoción do noso concello, ou enviaremos a sitios onde nos poden facer promoción do noso concello. É un libro institucional e simplemente eso está ben, a mí gústame, e cando teña, pois eso, cando sea poida ser público, pois xa nos enseñarei. Pero, e xa ayudarei. Mire, despois temos a pregunta dos seguros. Subvención a deportistas. Bueno, están tramitando moitas subvencións a deportistas. Hai 2 anos que mo dixo. Bueno, están tramitando a asociacións de veciños e, bueno, supoño que será unha máis, non? Sí. O tema do call center, se me interrumpe, non son capaz de atender. Pero que non me contesta. Bueno, eu digo. Pero iso é mellor que me diga, mira, non che vou contestar. Bueno, vamos a ver. Déixeme falar, porque se non me deixa falar é peor. Entonces, peor non, sí, quedou igual. Vamos a ver, teña educación, por favor, déxeme falar. Aparte, vostede presentase nun partido político. Acostúmbrese a que se un día está aquí, é moi desagradable estar falando e que vostede este por detrás ou por detrás da cámara, como lle dixen en algunha ocasión. Porque non está contestando o que pregunta a corporación. Digolle que eso non é correcto, nunha corporación. Ese é un criterio seu. Bueno, voulle seguir contestando. Mire, despois temos o tema do call center. O tema do call center concedeuse no Concello no seu momento unha subvención de 250.000 euros a fondo perdido para a creación e mantemento de 25 postos de traballo durante 5 anos. Ben? Eso é o que lle explico eu. Non hai tal deixadez. Agora estáse revisando ese expediente está en secretaría. Ese expediente, pois, negarase o cumprimento desa empresa. E cando haxa que facer as reclamacións oportunas, pois xa se lle fará. Estuvo ese señor aquí, explicouselle ben, non sei se o entendeu ou non entendeu, pero sabe que se non cumpleu con as súas obligacións, vaiselle a requerir a parte pola que non cumpliu, que creo que bastantes cartos, non se vai perdonar. E a parte tamén lle digo que ten que no seu momento o Concello, sendo alcalde o señor Girón, se entregouse esa cantidad de cartos, pero tamén se mantivo unha garantía real para, por se un día había que reclamalo. Co cal, se non nos entrega os cartos, pois reclamaremos esa parte desa garantía. Non hai ningún problema, non se preocupe por eso. A garantía é real. Despois, a mesa do yermo. Que conste que non estou de acordo ca subvención que se lle deu no seu momento de eso, pero eso non ten nada que ver con que a documentación e os trámites que se fixaron no seu momento estuveron ben feitos, porque senón agora non lle poderíamos reclamar eses cartos. A mesa do yermo. A mesa do yermo expliquei non moi claro. Non é o alcalde que tome esas decisións de todo eso. Simplemente din que Ermo Insua, como pasou en Couzadoiro, como pasou en Bares, como pasou nas Grañas, Ermo Insua baixa dun número de votantes e hai que tomar unha decisión. O seguinte en baixar de votantes pois sería de Besos, que, como poden ver na documentación, é o seguinte: para que non se perda de Besos, e non é por capricho, para que non se perda de Besos, pois simplemente se xunta todo en de Besos. Non vou coller os de Besos, mandaros de Ermo Insua, cando eles todavía manteñen o seu eso. Aquí, a nivel político, poden facer vostedes o que queiran, poden transmitir aos veciños o que sea, pero o señor Girón que está aí, Alfonso Novarqueiro e calquer alcalde de calquer sitio sabe que estes temas que os hai que facer, porque xa os fixaron antes. Senón porque en de Besos está Freires e Nieves, porque no Iermo está Insua, tamén de Insua baixou para o Iermo. Pero os das Ribeiras Alfonso nos levou para Bares. Xa lle tocará ir cando se o seu momento.
Ou sabe que vai pasar? Que desgraciadamente en algún momento mellor temos que votar todos en un único colegio en Ortigueira, posiblemente. Vamos votar todos Bueno, en reverso. voulle contestar xa finalicei con vostede. Si pode, agradezo yo. Sí, non se preocupe. Vou falar co señor, contestarlle o que poida o señor Carlos Legarreta. Ben, do tema da casa de Couzadoiro, nosotros agora xa non temos chaves. Agora mismo as chaves teñas o propietario, as propietarias teñen esas chaves e nosotros non podemos acceder a esa vivienda. A vivienda polo exterior dese, no interior, pois, si, hai fotografías que hai, pois, incluso parece que algún tipo de información gráfica. No tema do Instituto Nacional de Seguridade, polo tema dos museos, bueno, tamén se falou no seu momento. Que pasa? Que nosotros interesanos conservar o Instituto Nacional de Seguridade Social aquí en Ortigueira. Entonces, o que queremos é buscar un sitio adecuado para este organismo que se manteña aquí en Ortigueira, igual que manter tamén o tema de Diputación, que non nos lo quiten, e outras cousas, e sí que vale esa zona para museo, unha parte da biblioteca, ou ben para ampliar a biblioteca. No obstante, temos o tema do Museo da Fundación Ortegalia, que, como dixen antes, o que se acordou na xunta de patronos é que eses bienes, o que son os bienes, que non son os edificios, que pasasen ao Concello. E os edificios son da Consellería de Agricultura. Entón, tamén, pois, bueno, a ver se a través da xunta se podemos chegar a un acordo de que lle cedan ao Concello, porque así, polo menos esa parte dese museo o temos feito, non? E estamos mirando, pois, outros sitios. O tema dos eucaliptos en Couzadoiro e todo eso, pois hai unha persona aquí, Damaso, que se está encargando de todos estes trámites, e seguramente que se está en unha zona denunciable, pois que xa o ten comunicado, Carlos. E cando non é que non nos podemos meter, porque, bueno, será privado, non será competencia do Concello. Bueno, e agora, tamén outra pregunta que podo responder, señor Girón, a autovía Penavide non é tal autovía. A autovía Penavide é unha subvención, recibes unha subvención do Agader, donde se presenta unha documentación, donde se presenta un proxecto e donde non lo autoricen. O criterio cal é? O criterio que carreteras ou pistas que teñan moito tránsito e que teñan un bon firme, pois mantelas en aglomerado. Pero ese é o criterio non só na pista de Penavide, porque eu nacín en Penavide e teño ali a miña abuela e miña mãe, non? Esa pista continúa moito máis para arriba, hacia Mañón, chega ao Alto de Mañón, ahora mesmo Alto de Penavide, nunha terceira fase, vaise facer daí hasta Mañón e continúa Alfonso. Ben? Entonces, ese é o que está solicitado, e se quere vostede o anulalo, o día de mañá outro alcalde quere anular, pois pode facer. De entrada está así. Outras que se están facendo é de Rego dos Sapos tamén aglomerado, outras en Adrián aglomerado, agora vaise facer unha espasante, a de, bueno, non sei como se chama, do Gandareiro, e tamén vai en aglomerado. Todas as que podemos ir facendo en aglomerado, facémolas en aglomerado porque teñen unha duración moito máis larga e evitamos seguir facendo inversións en eso, que se estaba gastando moitos cartos en temas de asfaltados, que os asfaltados duran moi pouquinho, non? Entón, o criterio foi simplemente eso, e o Concello non gastou 300.000 euros, que son subvencións da Xunta de Galicia, ou subvencións da Agader. Ben, e seguiremos en esa línea podendo. O tema do abastecimento de agua, pois xa lle dixen. Simplemente, nada máis. E do tema do que me decía do xulgado, da foto e todo eso, vostede sabrá por qué. Eu non lle vou entrar a valoración dese tipo, eu non presentei ninguna denuncia no xulgado, e sabrá por que se fixo en ese momento. Usted non representó? Pero como pode mentir tanto? Decir máis nada. Ben. Pero como pode mentir tanto? Quen é Juan Penabaz? Non, mire, eu fai unha declaración, non é unha denuncia. Quen é Juan Penabaz Mura? Moi ben, señor. Vostede sabe perfectamente, porque eu non vou remover eso. Non vou remover ese tema. Lo presentó ou non? Non. Non se preocupe. Eu acordo de puede enfocar la cámara, no sé si llegará. No enfoque. Bueno, lo voy a publicar, no se preocupe. Pois faiga a publicación, que eu tamén farei as miñas publicacións. Pero bueno, farei publicacións que melloren o benestar. Pero é tan mentiroso. Oye, señor Girón, por favor, corríjase. Pero non mienta tanto. Bueno, eu que lle digo. Bueno, bueno, sin máis, vamos a levantar a sesión por o comportamento.
o comportamento desta corporación é cando menos que deprobable. Sin Confío, duda, sin duda. espero que Empezando por el siguiente. alcalde. Señor Girón, por favor. Mentiroso no puede ser, hombre. É moi desagradable que vostede se Yo le vaya pido perdón por interrumpirlo, se pero no vaya mienta. se marche deste ayuntamiento, desta corporación con esta imaxe tan pobre, tan deplorable. Levantamos a sesión. Mire que tantos anos neste concello. Está levantado. La verdad que sí. Bueno, buenas tardes a todos, levantamos a sesión. Mi nombre es...